Sí, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bueno, hemos estado hablando hemos hecho una mesa introductoria de cómo a través del arte se pueden repensar, ¿no? Los proyectos y se puede repensar el patrimonio y algo que trascendía un poco a la realidad de Cervás, ¿no? Pero nos interesaba de manera muy especial saber qué es lo que está pasando en Cervás y en Montefaro, porque todos hemos oído que se va a hacer algo en el monasterio, que se va a hacer algo en las baterías, que se va a hacer algo recientemente en la casa de los Pérez Ardá, pero no sé si soy yo la única que no tenemos nada claro qué se está cociendo, ¿no? Y por qué se están tomando estas iniciativas, con qué fin se está pensando en rehabilitar Montefaro, con qué fin se está pensando o por qué se ha adquirido la Casa de los Pérez Ardá y con qué finalidad, y sobre todo cuál es el papel de la asociación también de Montefaro y cómo cómo se pueden diseñar estos proyectos eh, pensando en los propios habitantes de Cervás y en colaboración con ellos. O sea, que todos estos proyectos, de nuevo, se diseñen desde la participación, que no se diseñen de espaldas a nosotros, ¿no? Que somos los que vivimos aquí. Y por eso nos parecía interesante que creemos también como un sistema de innovación espacios y creemos en la oportunidad de conocer qué es lo que nos están preparando y qué es lo que se va a hacer, ¿no? Porque muchas veces las administraciones públicas actúan con unas iniciativas loables, pero bueno, conocer eh, con anticipación por la parte de la población qué es lo que se va a hacer y no encontrárselo hecho, creo que es importante y de hecho en cualquier normativa esa idea de escucha primero a la población para diseñar los proyectos es muy importante. Y a mí personalmente pues me interesa muchísimo saber cómo se va a rehabilitar, cuáles son las actuaciones previstas para Montefaro. Queríamos también tener aquí a la Diputación, que nos dijo primero que sí, pero no, al final no pudo venir, para que nos explicase cuáles son las actuaciones previstas en las baterías, que creo que también nos importa muchísimo a todos. Y queríamos también tener, pero no ha sido posible, para que nos explicasen cómo está diseñado el plan especial de usos de Montefaro, ¿no? O sea, si os dais cuenta, están pasando muchísimas cosas. El plan especial de usos, la configuración de las baterías y los proyectos para las baterías, la rehabilitación de Montefaro y la Casa de los Pérez Ardá. O sea, se están moviendo muchas cosas en nuestra población, en nuestra cercanía, y yo por lo menos pues tengo muchísimo interés en saber cómo se va a hacer todo esto y luego qué nos van a, cómo lo ven desde la Asociación de Amigos de Montefaro y cómo lo vemos, porque voy a decir que yo estoy de la asociación, claro, también, cómo lo vemos desde la Asociación de Amigos de Montefaro y, y, y qué nos depara el futuro, ¿no? En este sentido. Entonces estamos aquí hablando bueno, con Rogelio Pérez, al que yo creo que todos conocéis, ¿no? Que es nuestro vecino y es representante de la Asociación de Amigos de Montefaro, que se han dedicado esta asociación a la difusión pues, de la riqueza patrimonial que supone Montefaro. Se fundó, no me acuerdo en qué año se fundó la asociación, Rogelio, quizá tú te acuerdas, pero tengo que decir mi padre participó con Nono, ¿qué? Sobre el 2002, mi padre vivía por entonces, y yo sabéis que me crié en el monasterio de Montefaro, porque allí cuando era militar, pues tuve el gran privilegio, la verdad, estas cosas que sucedían antes, de haber vivido y haberme criado en donde vive Moncho ahora, con lo cual para mí el monasterio es donde están mis raíces, así que todo lo que ocurra con el monasterio pues me interesa mucho y la actividad que ha hecho la asociación desde el año 2002 es brutal, ¿no? Eh, y está haciendo una labor muy buena. Tenemos a Mario Crecente, que es el arquitecto que tiene encomendada la labor de restaurar el monasterio de Santa Catalina. Ya se encargó, me comentaba Mario, de rehabilitar la cocina, con lo cual ya fue su proyecto, que tengo que decirte que te quedó precioso, la verdad. Una pena que no te, que sí, nos quedó a nosotros.
y a ver qué es lo qué actuaciones tenéis previstas. Y tenemos a Daniel Lucas Teijeiro Mosquera, que es un investigador de la Universidad de Santiago de Compostela, que has hecho una labor de investigación de la Casa de los Pérez Ardá. Ya nos contarás en qué consiste la investigación y cuáles fueron tus motivaciones para hacerlo, ¿vale? Entonces, si te parece, Mario, empezamos contigo y nos cuentas qué nos estás preparando en el monasterio. A estas horas teria que ser algo de cociña, non? Nunca mellor dito. Bueno, imos algo con esa presentación. Vai ser un pouco incómodo isto que vostede dicindo todo o tempo pasa, pero bueno, imaginade que é unha cantiga e que vamos pasa, pasando as imaxes. Decías de cousas que se preparan. Bueno, eu levo aquí preparado cousas xa 18 anos. Nos empezamos a traballar en Montefaro porque xa hai un concurso público que convoca daquela a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en tempos de Felipe Arias como director xeral. Presentámonos ese concurso, gañamos o concurso e facemos un documento que para nós sigue sendo referencial, que é o Plan Director do Mosteiro de Montefaro. Gran parte das cousas que se están a facer despois dese plan director teñen que ver con eses primeiros traballos. Teño que decir tamén que eso nos sirve para ter unha perspectiva de como evoluciona o mosteiro, pero non só o mosteiro, porque, como vos digo no titular desa presentación, nos chamamos a eso Memorias de un paisaxe, porque o mosteiro é moito máis, como iremos vendo, que a edificación que se propón. Antes de nada, gracias á Fundación por convidarnos a contar isto, compartir cos veciños outra vez e con algún dos presentes todo isto, e tamén gracias especialmente ao Concello de Ares, que confía en nos para levar adiante estes proxectos por agora. Imos pasar a diapo, empezaremos tamén falando do territorio. Faime especial ilusión falar deste novo municipio, porque en algún dos correos que nos enviastes falastes do Concello de Montefaro, cousa que me fai moita ilusión saber que hai un Concello novo de Montefaro. Eu defendo ese Concello porque mellor conseguimos por fin a unificación de Mugardos e Ares, que é unha cousa que levamos pensando desde os tempos de Bezoukos. Entonces, estaría ben un Concello de Montefaro dominado polo mosteiro e volveríamos a colocar a Casa do Concello, a escola, todo no seu sitio, xa estaríamos dando usos. Bueno, o certo é que fai 633 anos que o señor Andrade, o bo, decide facer aquí algo. É un matiz interesante neste tempos convulsos que vivimos estes días, non saquemos a caza e outras cousas. 633 anos estábamos tamén en tempos moi convulsos. Se facedes calquer búsqueda básica na wiki, aparecen liortas por todas partes, pelexas de señores nobiliarios contra a igrexa, era todo lío. E no medio deses líos, desas pelexas e das liortas, o señor Fernán Pérez de Andrade, o bo, propón facer texto que se envía ao obispo, unha obra sumptuosa para os franciscanos terciarios. E ese era o primeiro paso de unha proposta territorial que veremos despois, que colle todo este espazo co hospital que construe tamén para servir aos peregrinos na entrada de Pontedeume. En tempos convulsos pode haber solucións máis armónicas e máis acolledoras, como era este inicio do mosteiro de Montefaro. Pasamos, por favor. Moi resumido, fundación, auxe, apoxeo, se veramos desde a esquerda a dereita, empezamos polo símbolo Andrade, podemos ter este símbolo máis rural ou podemos ter o símbolo máis nobiliario e absolutamente espectacular do seu enterramento en Betanzos, non? Que nos daría outra perspectiva do persoeiro. Interésame tamén esa imaxe da dereita na que vedes a gráfica desa ponte de Pontedeume, no que a esquerda de todo estaría o hospital. Por certo, desde aquí poderían ver ese hospital e botar contas dos peregrinos que están entrando hoxe entre as obras que están a facer agora mesmo na ponte de Pontedeume. Na seguinte imaxe estaríamos falando desa obra suntuosa nas pinturas murais que están na cara exterior da única fachada conservada lateral da igrexa que todavía temos á vista e que esperamos recuperar na seguinte fase, ou xa na dereita unha sala capitular que tivo moitas vidas e que esperamos que nos dé algunhas alegrías nas obras que se pretenden facer dentro de pouco. No conxunto, outra vez, esa idea de territorio e de paisaxe no que o mosteiro é un protagonista sobranceiro e que penso que a que volveremos con detalle despois. Este resumen histórico, deixolle despois territorio a Dani, que é historiador se quere para complementar cousas, pero por centrar do que estamos a falar. Se pasamos a imaxe, por favor, estaríamos falando xa da grande transformación.
como un mosteiro que nace para a paz, para os terciarios, para os franciscanos e o franciscanismo, se convirte despois nun instrumento de guerra que, gracias a Deus, nunca fixo a guerra, pero mentras tanto sufriu unhas tremendas transformacións. Supoño que para os veciños son moitas imaxes coñecidas. Empezamos desde a esquerda a igrexa que se atopa cos militares antes de intervir e que cambian radicalmente. Desa fachada que está a ver só nos queda a torre e parte da cabeceira, toda a fachada da iglesia, os contrafortes, as imaxes, ventanas e incluso a propia base muraria desapareceu con outros usos. Na dereita están os planos que lles agradecemos moito aos enxeñeiros militares de levantamento do existente. Grazas a eles podemos saber como era o mosteiro antes de que o reformen, o cambien, o adapten. E nas imaxes de baixo están vendo o coro da igrexa, o que volverei a falar del despois, cando era un coro de madeira, que tiña un espacio para un órgano, que tiña unha saída á planta superior do claustro, e despois as pezas que empezan a desaparecer nese claustro barroco, como ven, restos de capiteis, etc., que tiveron distintos camiños e os que volverei. Por último, na imaxe da dereita, xa unha vista aérea do edificio transformado en cuartel militar, con esas novas adicións, engadidos, elementos que negocian o pasado e o futuro desta instalación militar. Seguinte, por favor. Interésame moito esta parte do Montefaro Viaxeiro. No Montefaro Viaxeiro temos esa peza excepcional de San Juan Bautista que está no Museo Arqueolóxico Nacional e que volveremos a visitar dentro de pouco, intentando afadarnos valores de como chega a peza, en que condicións, que había o carón desas pezas, porque é unha das moitas pezas que saíron de Montefaro e que non sabemos onde están. Na seguinte imaxe está o cruceiro que está en Coruña, diante de Capitanía, e as outras imaxes que ven compoñen parte da exhibición que o Castelo de San Antón nos presenta desas pezas perdidas, desas portadas, elementos de portada que aí teñen expostos e do que está tamén o escudo co que eu lles empezaba esta comparación. Este Montefaro Viaxeiro non rematou e, como verán despois, nós seguimos soñando que algunha desas pezas pode volver, porque ademais parécenos claro que non está moi lonxe de aquí, non? Seguinte diapo, porfa. Bueno, aquí fallan as animacións, estas cousas de non ter o ordenador propio. Ben, o que lles... Atrás, porfa. Ainda que señas, si teñense que imaginar tres conceptos que hai. Un moi importante para nós, que é que este territorio foi precursor de unha idea que todavía subxace no territorio, que era a comarca eumesa. A comarca eumesa é un paraxe pintoresco declarado coa Lei da República que daba a idea de que había todo un territorio que é a península na que estamos, pero tamén parte do entorno de Pontedeume, ao que se lle otorgaba un valor sobranceiro, paraxe pintoresco. Ese paraxe pintoresco, se entra na lectura asinada polo señor Francisco Franco abaixo de todo, está trufado de obxetos, no que por suposto está Montefaro, pero singularmente todas as pezas dos Andrade, todos aqueles igrexas, castelos, hospitais, pontes, toda a grande obra do Andrade estaría aí. E este concepto de que se mezcla a parte xeográfica, física, panorámica tamén, coa esa inserción cultural, ese concepto novedoso de paraxe pintoresca, hoxe é un paisaxe cultural. E sería un bonito debate que podedes convocar outro día, como se xestiona un paisaxe cultural franquista no século XXI, como están as administracións competentes xestionando isto, que realmente é a nosa forma contemporánea de entender o patrimonio. Hoxe non podemos falar de obxetos, por moito que sexa mosteiro, senón de paisaxes culturais. É un tan aculturizado, como veremos despois, como é o noso. Entonces, esa transición de paraxe pintoresco a paisaxe cultural, esa península de Bezoucos, e a imaxe que non lles podo enseñar, porque está aí mal montada, que é a propia parroquia de Cervás, que é un elemento singular de toda esta península. Bueno, seguinte, porfa. En que sustentamos este paisaxe cultural? Evidentemente o entorno natural, supoño que haberá outros ponentes e os veciños que non lo contarán máis en detalle, pero estamos nun sitio excepcional. Por litoral, por costa, por vistas, por espacios naturais, por valores sobranceiros, etc. E tamén por unha cousa que empeza a pasar nos últimos anos, que o compromiso dos cidadáns, veciños e usuarios coa conservación dese paisaxe. E tedes algunhas desas actuacións que supoño o representante dos veciños nos comentará despois. Entonces, nesas moitas capas que ten este entorno, o primeiro o natural, o segundo, por favor, seguinte imaxe, vai, este, o entorno cultural.
esquecín a arqueoloxía ou non deixo arqueoloxía, o mellor hai arqueólogos estes días por aquí que nos falarían deses outros elementos que trufan este espacio, pero falaríamos de Chanteiro, falaríamos das evolucións dos románicos, góticos, protogóticos, hasta chegar ás fortificacións. Esa imaxe que está vendo á esquerda é que está en proceso de conceptualización. Eso é patrimonio ou non? Donde rematan os patrimonios militares? A Lei de Castelos ou a Declaración Xenética de Castelos dos anos 40 e engade ou acolle estas pezas, a Deputación tomou o paso adiante, fixo un inventario de todo eso, traballado por Yáñez, Hermida e compañía, e fai moi poquillo tempo organiza este evento no que colaboramos de Apuntando a Mar, no que se ven a falar de eses elementos fortificados e que papel teñen. A imaxe que ven á dereita é desos 18 anos. En 2007 nos fixemos un pioneiro inventario de fortificacións. Os puntos vermellos que ven nese modelo digital do terreo de un incipiente sistema de información xeográfica recollía todas as fortificacións que estaban en arquivos militares para empezar a pensar que facer con elas. De aí veu despois o interese polas fortificacións e ese proxecto actual que ten a Diputación de Coruña, que o Gallagos poda compartir de que pensan e como pensan rehabilitar esas fortificacións que, independentemente da condición patrimonializable ou non das edificacións, porque moitas son relativamente recentes no tempo, todas teñen unha extraordinaria condición territorial e de ubicación. Seguinte, por favor. E a terceira parte de un paisaxe cultural ten que ser os usuarios, os veciños, os habitantes, e aí hai algunhas das imaxes destes veciños, desta asociación e de outra xente dinamizando ese patrimonio. Moitas imaxes están referidas a Montefaro, evidentemente, pero terían que ver con todas as outras actividades de custodia que se veñen desenvolvendo nesta península nos últimos anos. Patrimonio natural, patrimonio cultural, veciñanza, veciños, usuarios, como lle querades chamar. Esos serían, a noso entender, eses valores que sustentan esta paisaxe. Seguinte, por favor. Algúns proxectos previos. Como digo, a nosa primeira relación con Mosteiro durou un tempo intenso, foi ese plan director. A seguinte no tempo é esta intervención no Cabido, no ano 2017. Esa intervención no Cabido refírese aí, como ven, nese plano dos militares, no que representa a existencia deso de un cabildo ou cabido, un espacio previo ante a da igrexa. Os militares fan desaparecer ese espacio, tiran os muros, tiran as bóvedas, fan un novo forxado como fixeron nos grandes espacios con vanos amplios, con vigas metálicas semellantes ás que usaban para o ferrocarril, soleiras de formigón, unha intervención seguramente bastante bruta para a época, inadmisible hoxe, pero que está e que convive co que temos. Entonces, sobre ese espacio que tiña distintas patoloxías, a nosa proposta foi seguinte. Non temos animación, isto é un pequeno desastre. Bueno, a idea da intervención é recuperar o espacio do Cabido formalizando o muro que desapareceu a través deste elemento expositor que verán despois á dereita, no que integramos todas as pezas que nos quedan desas portadas. Entonces, un elemento que se ve novo, que é un elemento en madeira, acolle todas as pezas que formaron parte desa portada. Exactamente. A ver, así. Millor, grazas. Seguinte. Entonces, a intervención intenta, por un lado, á dereita van a ver despois ese elemento murario que recolle o muro que existiu, formaliza a mesma proporción do espacio e, como os presupostos sempre son xustos, virtualiza a bóveda de crucería con unha luminaria de aceiro que, a través dunha iluminación indirecta, permite entender como sería o espacio abovedado de entrada. Abrimos aquela porta que estaba tapiada como porta principal e a porta dereita, que tamén estaba tapiada, se integra no recorrido. Resolvese a accesibilidade e na área expositiva destácanse as pezas máis relevantes de todo o conxunto ou que estaban fora das portadas, que son as que están na plataforma superior. Seguimos, por favor. Grazas aos técnicos. No elemento murario están todas as pezas, todo isto está recollido nunha páxina web que lles deixo aí, que todavía está operativa, de cando se fai a obra, na que se pode ter información de onde estaban as pezas, en que condicións, foron as pezas ademais restauradas e preparadas por exposición, e nas dúas fiestras que dan cara ao exterior, ventanas abertas polos militares que nunca existiron, para recuperar cando mínimo a sensación de planeidade muraria, intégranse dous paneis que explican toda a evolución dese espacio. Como era antes da intervención militar, que fan os militares e que fixemos nos coa recuperación. Seguinte, por favor. Non entro na web.
Hai tamén unha pescuda de como foi a portada. Aquí ten un papel moi relevante o equipo da profesora Dolores Barral da Universidade de Santiago, que leva con nos desde o principio, desde fai 18 anos, que é unha experta no mundo franciscano, no arte franciscano, e que ela, coa súa axuda, intentamos recopoñer como foi a portada. Non temos unha foto desa portada, pero sí, por comparación cos templos franciscanos do noso entorno, poderíamos saber que a portada de Montefaro sería algo como eso. Desa portada temos esas imaxes que están en gris, están no Museo Arqueolóxico do Castelo de San Antón e están colocadas no seu sitio, e en un color máis oscuro a clave, a bóveda, a peza que está no Cabido de Montefaro. Eu pregunto aos veciños, onde están as outras? Did anyone know where it is? Please let us know. Onde están as outras pezas? Deixémolo aí. Seguinte. Cociñas, ano 2022. A primeira obra foi da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, considerábase unha obra de urxencia necesaria, financiada pola Xunta. Toda esa obra que ven, coa produción cultural, investigación, divulgación, non chegou a 70.000 euros. Vale? Esta obra é financiada pola Deputación Provincial da Coruña, proxecto encargado outra vez polo Concello, e aí vamos a abordar as cociñas. Este é o plano militar antes das reformas. Por favor, seguinte, vamos a marcar o ámbito, porque aí ven que a cociña tiña un hall, un espacio que separaba unha receptáculo pequeno de cociña, un espacio maior, unha cousa incluída naquel muro que é unha cambota, pero todo eso alterouse cando os militares fan unha serie de particións interiores e o peor de todo, usan esa solución dos forxados metálicos para a cuberta que cando nos chegamos aquí estaban en situación de demolición, prerruína, vamos, de moi difícil conservación. Seguinte. Aí ven imaxes do estado anterior, unha cambota que estaba soterrada, non tiña as basas, non se sabía onde estaba a lareira, unhas estructuras metálicas en condicións deplorables, todo eso espacio tabicado, perder a funcionalidade da auga, etc. etc. E, ademais, coa complexidade dese elemento monumental, escultórico, que é unha gran cheminea, que é a que ten a saída de fumes desa cambota. Cambota que, ademais, extrañaba todo ese proceso de elaboración e esa magnitude solo para unha cambota. As obras descubriron que había máis cousas no proceso. Seguinte, por favor. O que se propón con ese proxecto é recuperar o espacio amplio para un espacio polivalente, falábase de escola-taller, falábase de clases e actividades de cociña, falábase de, usos o máis polivalentes posibles e ubicar as cociñas de produción industriais no receptáculo pequeno. E, de feito, todo o espacio pequeno está equipado para montar a cociña. Por suposto, se está todo, esperamos que desta volta podades ter unha cociña industrial, non estilo Moncho, que está moi ben, pero un pouco máis evolucionada, vale, para poder dar un servicio de calidade, seguridade e demais. Na imaxe da esquerda estamos vendo dúas ideas fundamentales. A primeira, salvar a chimenea original cos seus verteaugas, elementos de entrada e salida, que tiñan un condicionante tremendo, que era que os militares engadiron as lucernas ou as ventanas superiores, provocando unha pendente de cuberta extraplana, moi difícil de resolver e que fixo tomar a decisión de unha solución de madeira atirantada. Para que? Para que unha cuberta tan planiña respetara a chimenea e respetara os ocos dos militares. Aquí o equilibrio das distintas capas históricas fixonos chegar a esa solución. Si seguimos, aí tamén queríamos recuperar a auga, a funcionalidade, a pía, dous, a cambota, coas súas basas, co seu lar, e a dereita, apenas se ve na foto, outro forno. Había outro forno que estaba tapiado, abandonado, que sale pola mesma chimenea, pola mesma cambota, e que complementaría as funcionalidades da cambota principal. A dereita desas pezas apareceron ademais antiguas letrinas, outros elementos que ahora están expostos na entrada, e ademais había que resolver todo este tema de cotas que estades vendo, das escaleiras, accesibilidade, etc. E, por suposto, o detallino maravilloso na porta de entrada da Roda de Santa Catalina que preside ou santifica a entrada dereita. Si seguimos, por favor. A todo eso queríamos seguir incorporando esa capa franciscana e por eso con Richie pedirei ao fotógrafo, porfa, que nos faga unhas fotos ahora, porque teño a Richie moi lonxe en Grecia, seguro que lle fai ilusión ver que alguén se acorda del nestes momentos. Empezamos a traballar con unha idea de como podería ser ese refectorio franciscano. Entonces, este é o primeiro esquema que facemos, falamos coas historiadores, entra a dúbida de si deben ter caros persoeiros e ao final a decisión, seguinte foto, aí está Richie,
facemos un refectorio, pero sin poñer cara aos monxes que están operando. Non sei se que no día da mañá os veciños, veciñas, etcétera, queren ser protagonistas dese refectorio franciscano que acabamos. Poden ver na seguinte imaxe, por favor. Integra todo ese espacio de capas. Santa Catalina, refectorio, distintos cores e acabados que tuvo este espacio ao longo do tempo, a ventana dos militares, a cuberta de madeira nosa contemporánea. Esas capas intentamos que sexan coherentes funciones e de un resultado axeitado para o conxunto. Ben, vamos á seguinte. Entramos no final. Que se está facendo agora? Pois pensaba eu, non son o Concello, que o Concello lles contou que no ano 23 o Concello de Ares presenta un proxecto a unha cousa que se chama ICT 1363, que son axudas para proxectos de rehabilitación de patrimonio que garanticen viabilidade turística. Entón, o proxecto consistía en propoñer intervencións de rehabilitación, pero que foran capaces de atraer visitantes, turistas e actividade. Para eso, o suxeto volve a ser o mosteiro, presentamos a documentación, pide unhas correccións, complementas e ao final o Concello ten chegado a 3 millóns de euros deses fondos para os que estamos empezando a desenvolver os proxectos despois dunha serie de trámites previos, documentais, etcétera, que se tiveron que levar a cabo. En que consisten eses traballos? Seguinte, por favor. Primeiro, poñer o día todas as cousas que temos desde fai 18 anos, que nós temos informes de patoloxía, de problemáticas, etcétera, que claramente mudaron e non a mellor. As cousas non melloraron. Vale. Seguinte imaxe, por favor. Como está a construcción? Seguinte. Facíame gracia ver na diseñadora esas imaxes tan idílicas do edificio e falar de proxectos e deseño e tal, cando entras no detalle, oh my god, a cousa é totalmente distinta. Temos todas as coleccións de patoloxías que se pode imaginar, todo tipo de problemáticas, e aínda que xa sei que 3 millóns de euros parecen moito, hai que lembrar primeiro unha cousa, lanzo outro dardo, fundación que as ONGs podedes actuar. Como é posible que dos 3 millóns de euros que temos para rehabilitar un ben que é Vic, declarado no ano 2000, que necesita axuda urxentemente, só teñamos 2? Por que temos un IVA do 21%? Un 13,6% de gastos generales e beneficio industrial. Como solo de 3 millóns de euros podo adicar 2? Deixo a pregunta. É un Vic. Entonces, non entro das patoloxías. Imaginádvolas todas as temos, todos os problemas, todas as complexidades. Seguinte. Primeira cousa, e este é o gran cambio dos proxectos anteriores, nós traballábamos antes con planos feitos a man, coa mellor vontade. Son os mesmos planos que eu e 2 colegas fixemos fai 18 anos. Ahora hai láser escáner, LIDAR, hoxe temos un modelo digital do edificio, que dá moito chollo, non tanto de facelo que é robotizado, como de elaboralo, traballar con ele, etc. Hoxe poderíamos ter un Montefaro virtual, vale para nós para traballar, valería para mantemento, valería para vos para facer cousas, eso cambia radicalmente a forma de traballar. Seguinte. De aí sale xa unha planometría real que nos permite afinar coas propostas, medicións, intervencións. Están vendo cubertas, seguinte. Están vendo a planta alta, non sei se aquí era a túa vivenda ou non, onde estaba. Sí. Vale. Seguinte. Aquí estaríamos xa planta primeira, planta baixa. Aí está a casa de Moncho, que é ardido. Vale. E despois a parte semisoto, que é onde se provocou o lume que terminou queimando a casa de Patricia. Non sei se se fixan nun detalle, esta é unha pregunta para a diseñadora. Que diferencia hai destas diapos as que puxen ao principio? É que como era profe de diseño industrial, hai unha diferencia importante nesta diapo coas primeiras. Bueno, tamén para os veciños, se vedes as diferencias, porque esqueceuseme contala, pero... No, se vedes a diapo, antes chamábase Montefaro, ahora chámase Montefares. E que creamos unha tipografía a partir do escudo dos Andrade para o proxecto. E o proxecto, o acrónimo deste proxecto, de cara a presentar, era Montefares. O papel que ten Montefaro en Ares, recuperar ese papel. Bueno, eso que vedes aí é ese Montefares reescrito. Entonces, para os veciños sobre todo, que vamos a facer? As cubertas. Que vamos a facer? Tratar de sacar todo o partido posible das cubertas, porque só temos 2 millóns de euros para 2.200 metros cuadrados solo de cuberta.
15.000 de finca e 5.700 de construcción. Entonces, hai un proxecto que intenta as cubertas que estén en bon estado consolidar, limpiar, manter, rexenerar canalóns, baixantes, etc. Pero hai outras que están xa en moi mal estado e que habrá que rexenerar completamente. Fundamentalmente, o que vedes de Uralita vai a ter que ser renovada de forma intensa. Punto 1. Punto 2, fachadas e carpinterías. Seguinte imaxe, porfa. Aí o que se fai é un análisis de todas as fachadas, de todas as súas patoloxías. Isto vende cando se fai o proxecto básico a finais entre 23 e principio 24. Ahora, estudios máis detallados fálanos de que temos algún problema máis serio na fachada que está encima do refectorio, con unhas grietas, fisuras e patoloxías máis importantes que van a requerir algunha intervención máis intensa nese caso. Seguintes. Dúas cousas que son claramente urxentes, que vedes todos cando vades ali a visitar a Moncho, e que non debíades estar ali. Que non deberíamos estar debaixo do soportal de Moncho. Porque eso un día nos vai a dar un disgusto e está en unhas condicións lamentables. Tanto este claustro como que está en fronte, os problemas desas solucións que usaron os militares con eses elementos estructurais de aceiro embebidos en formigón están en moi mal estado e hai que repollelos completamente. Entonces, esa é unha das intervencións máis importantes do proxecto, que é resolver de novo eses temas estructurais, pero ao mesmo tempo hai que ter un pensamento sobre a resolución que os militares fixeron de unha peza inacabada. Si vades aos planos militares, veredes que este claustro non estaba acabado para os militares. Estaba a planta baixa, pero non a primeira. Esa solución de novos arcos en ladrillo e morteiro están en revisión, por si sería a solución máis axitada, porque, entre outras cousas, a entrada que hoxe temos a Montefaro ten 1,5 metros de alto que nunca tivo por esa solución arquitectónica. E iso significa que se impón un muro cego, o que era a hornacina de San Francisco, a entrada, as dúas fachadas barrocas que antes falamos, e iso é o que estamos ahora pensando, buscar unha solución que sexa viable, sensata, económica, etc., compatible co que temos. Seguinte. O retábulo ten que ir desta volta porque senón non vai haber retábulo. O que estades vendo é unha pel finísima, detrás hai un nivel de ataque de xifrófagos tremendo, entonces ten que ser o ano no que o retábulo volva a recuperar o seu esplendor. Esta coberta dos militares é das últimas fases, é dos anos 80 en diante, está feita en Uralita, tella, etc., pero está ben, está estanca, non ten ningunha goteira e non podemos tirar os cartos. Vaise quedar, vamos a dar un tratamento interior, pero vamos a intentar que o retábulo se salve porque senón esta oportunidade. La cubierta de la iglesia es de Uralita, pero no estamos para tener dinero. Se va a quedar la cubierta de Uralita porque está bien y lo vamos a dedicar dinero fundamentalmente al retablo, porque si no, no hai retablo. Seguinte imaxe, tamén pinturas murais. Sabedes que se fixera unha consolidación, puxose unha barandilla de protección, pero bueno, isto non é suficiente, hai que facer unha intervención global e tamén unha intervención en cubertas porque aquí sigue entrando auga por diversos sitios. Vamos a intentar que as pinturas garanticen o seu futuro. Seguinte. E reformas de espacios. Esas usabilidades turísticas, antes decía un dos ponentes, penso que era el que falou antes, que o arte traía as cousas ao presente. Nos en patrimonio decimos que o uso é o que trae o pasado ao presente. O uso. Que uso decides que lle das ao edificio é a forma de asumir o patrimonio hoxe. Aquí está un pouco a clave de intervención. Que usos vamos a dar ás salas principais, como reformar eses espacios de uso, habitación, onde facedes esas actividades, en eso no que se está traballando, con esa condicionante, que parece, insisto, desde fora, 3 millóns de euros, que realmente son 2, e temos 5.000 metros cuadrados para intervir. Entonces, o noso gran problema é priorizar, decidir que parte facemos e, sobre todo, facer algo que sexa viable de cara ao futuro. Seguinte. Redes franciscanas, Franciscan Observance Landscape. Dolores Barral sigue participando en isto, Montefaro estivo nas sesións anteriores, queremos seguir sendo partícipes deso, nunca acabamos de ver tampouco outras posibilidades que temos. Isto nace como un espazo franciscano, hai novas formas de velo, Paz y Bien ten evolucionado outras cousas, o mellor estámonos perdendo algo, entonces gustaríanos seguir en estas redes por si poden dar ideas ou usos para o mosteiro. E contra este franciscanismo, a seguinte rede é esta. Hai 2 itinerarios culturais de fortificacións, eles estiveron por aquí cando organizamos Apuntando ao Mar, estarían desexosos de que entrara toda a península de Bezoucos dentro desa rede, depende das administracións provinciais ou da Xunta de Galicia, por si eso interesaba participar. Seguinte. E agora ven un vídeo
era para que escoitarades a Celsa e os veciños falando do que facemos. Non sei se se pode ver o vídeo ou non. Sí, a ver se vedes ese vídeo. Eso en Apuntando ao Mar, hai unha mesa na que os veciños, Celsa, unha rapaza que estudiou con nos que tamén veciña de Ares, algunha outra persona máis da zona, opinan de que facer co mosteiro, ou para que o ven, ou como ven todos estes proxectos. Ten son tamén. Se é posible, se non deixo compartídelo despois, sí, porque vamos un pouco mal de tempo, me parece. Non vos preocupes, vémolo despois, se non, Sí, veña, se vai a dar, se non gastamos moito tempo. Estou acabando xa. Comunicando. Cando se fai o proxecto do Cabido, se vades pulsando aí, vades a ver como facemos un cómic, outra vez Richie, que nos axuda a contar as investigacións de Dolores Barral, os nosos planos, etc. Ide pasando. De onde nace, como ven, cal foi a orixe, como era a portada, que temos, que non temos, cando se fai a bóveda, cando chegan os militares, cal é o noso proxecto. É outra forma de contalo. Todo isto está nesa página web de Cabido Montefaro que o Concello mantén. Pero cuidado coa comunicación. Isto é a Xenebra Montefaro. Eu vin isto nun bar en Coruña todo emocionado dicindo, por fin temos produto local. Siguiente, no. Hai outro Montefaro en Viveiro que non é o noso. O sea, que xa vades espabilando para facer outro Montefaro ou outro produto que aproveite o nome que non nos lo roube. Nada máis, moitas grazas. Pues muchas gracias Mario, porque se te ve además un apasionado del proyecto. O sea, creo que tantos años trabajando en él lo has hecho tuyo y lo has metido al cajoncito de la pasión, que yo creo que es donde tienen que estar las cosas para que salgan bien. Si quieres te doy un dato, vamos, seguro que lo conoces, pero una de las razones por las que la cubierta encima del retablo está en mejor condiciones es porque es la más nueva y es porque tenía una barbaridad esa cubierta, que era que encima del retablo en la época militar se había construido el inmenso depósito de agua que además estaba filtrando y estaba destrozando el retablo, porque el depósito... Y entonces lo que hicieron fue pues, que en un acto de reparar mínimamente esa barbaridad que era tener el depósito de agua encima del retablo, quitaron ese depósito y por eso esa uralita puede que esté mejor que el resto, ¿no? Ese es el origen. Y luego, respecto de las piedras, todas las piedras que después habéis ubicado en el centro de interpretación, en la sala de interpretación, estaban todas en el jardín. Eran unas piezas que estaban todas desperdigadas por el, por el jardín. En vuestra época ya pasaron a la sacristía, pero yo recuerdo, yo me lavaba, hay un cerdo pequeñito que es como un lavabo y ahí jugábamos a que nos lavábamos las manos. O sea, yo jugaba con esas piedras como si fuesen el parque de juegos que había aquí, ¿no? Y lo quisieron cristianizar y ahora lo cuenta Rogelio porque se sabe muy bien toda la historia de Montefaro, ¿no? Pero a mí lo que más me interesa mucho es esa concepción de Montefaro en el entorno, o sea, Montefaro no como un elemento aislado. Y ahora hablaremos también de esa idea que del plan de usos que se hizo en Montefaro hace 20 años era con usos turísticos. Y yo creo que la turistificación de todo, bueno, pues está bien, pero hay que meterle unos usos sociales y no todo tiene que ser enfocar las cosas hacia un turismo, ¿no? Y yo por eso creo que la Asociación de Montefaro, de Amigos de Montefaro, le ha dado vida a Montefaro, le ha llenado de actividades que realmente, desde mi punto de vista, es lo que le da sentido a Montefaro, ¿no? Ahora mismo, más que un destino puramente turístico, es un destino social, un destino de un espacio común donde se pueda disfrutar por todo el mundo a través de toda la programación que se ha hecho con mucho acierto y mucho esfuerzo, Rogelio, desde la asociación, ¿no? Desde su fundación. Ahora ya no me acuerdo tampoco en el año. Sí, eso es cuando pasó al Concello, sí. Y bueno, yo creo que soy de las asociadas la 10 o una cosa así, que lo sepas. Es verdad por Montefaro. Incluso le estaba buscando pues algún sentido, porque vamos a ver, aquello
sí amortizó, sí, con Mendizábal, y quedó 60 años abandonado. Su destino era ser morrillo de carreteras. Y uno de los destinos más religiosos sería hacer la iglesia nueva de Mugardos, porque el San Xiao, que está allí en el cementerio, quedaba muy distante, ¿no? Por lo tanto, pues ya partimos de que se salvó milagrosamente, ¿no? Y ahora pretendemos darle vida, pero yo creo que no acabó decente. Y, yo no sé si me toca ahora por turno, porque tú dedicabas a la historia, ¿no? Entonces, casi. Bueno, bueno, primeramente, moitas grazas agora? Es... sí, ahora sí, va. Primeiramente, moitas grazas pola invitación de estar aquí. Bueno, a Fundación Gabeiras, Eiras de Ares, a Mario, que foi que me encargou este informe, que realmente levo mes e medio prácticamente realizando, pero cun traballo intensivo. Bueno, é sobre esta casa que temos aquí ao lado, Villa Dolores, que non sei se alguén intúe o nome de Dolores de quen virá, non? Alguén sabe máis ou menos? O nome de Villa Dolores. Dolores, a quen fai referencia? A muller, exactamente. Sí, Dolores Borrás, sí. Bueno, eu este informe, vamos a ver, para facelo, marquei estes obxectivos. Primeiramente, averiguar quen foi o proxectista do edificio, porque realmente é unha construción de inicios do século XX, pero que realmente sobre o seu solar xa existía outra anterior. O segundo obxectivo foi aproximarse a esa fisonomía arquitectónica do edificio anterior, documentar a historia constructiva que se encadra entre 1903 e 1906, aínda que houbo posteriores intervencións tanto no interior como no exterior, e coñecer e valorizar a procedencia dos elementos decorativos do edificio, do mobiliario no interior, porque afortunadamente se conservan bastantes dentro del, que bueno, aquí digo expresamente, tuve gracias a Concelleira de Turismo, Lucía Blanco, que o 10 de abril foi xa cando por primeira vez puiden visitar por dentro e, bueno, fotografar todo a casa por dentro, os mobles que contén, para coñecer mellor como é o edificio. E logo, pois, o outro último obxectivo, pois, é reconstruir esas biografías de Dolores Ardai Borrás, que era a muller de José Pérez Porto, pero tamén da súa familia, tanto dos pais de Dolores como dos fillos que tiveron Dolores e José Pérez Porto. Facendo especial fincapé na figura de José Pérez Porto porque realmente, como veremos, tivo unha grande trascendencia social na vida política e incluso, bueno, sobre todo como xurisconsulto, foi o decano do Colexio Notarial de Galicia, o principal incitador, promotor do actual Colexio de Notarios da Coruña, etc. Pasamos, por favor. Bueno, para todo iso, como digo, neste mes e medio de traballo que levo facendo, teño unha tarefa pendente que é entrar en contacto cos veciños de aquí para rescatar un pouco a memoria da casa, non? E penso que tamén isto é unha boa ocasión para iso. E ademais de todo, pois o que se basou este traballo foi nunha busca documental a través do Arquivo Histórico e Protocolos da Coruña para documentar a casa. Pero a escaseza documental que hai implicou que tivese que tirar por outras vías. Primeiramente, como dicía, tratei de documentar eses antecesores do edificio precedente. José Arda López, que foi o pai de Dolores,
e Juana Teresa Borras Doval, que foi a nai, ambos de natureza, bueno, eles non, a súa familia proviña de Cataluña, de Barcelona, e bueno, José Ardá López morreu aquí en Cervás, pero nunha casa non nesta, sino nunha que tiña ao lado do Mosteiro de Montefaro, no 1895. E a partir desa data, Dolores Ardá herdou a casa e moitas outras propiedades que igualmente José Pérez Porto pois foi adquirindo outras en toda a parroquia e, bueno, logo acometeron esa reforma que vos comentaba de 1903 a 1906. Como digo, xa creo que máis ou menos vos soa os nomes de Dolores Ardá e Borrás e José Pérez Porto, logo paso a falar del, e os Pérez Ardá, os dous fillos, Enrique Pérez Ardá, que morreu novo en 1926, e José Pérez Ardá, que foi médico en Ferrol. O primeiro, Enrique, foi abogado, bastante coñecido, e bueno, aparte de Enrique, os descendentes por parte de Enrique foron quenes tiveron máis presenza en Villa Dolores durante o século XX, ata que se vendeu, bueno, relativamente pouco. O último proxecto que se acometeu foi o de restauración de Juan Menéndez de Luarca e Pau Soler, no 2012, e agora pois é propiedade do Concello de Ares en vista de unha restauración futura e, polo tanto, unha posta en valor que para iso, lóxicamente, primeiramente é necesario facer pois documentar o edificio, ter en conta o valor histórico e artístico que posúe, inventariar tamén os bens dos que consta, etc. Eso todo é o que tratei de facer no informe. Bueno, que estou tratando de facer. Como dicía, José Pérez Porto licenciouse en Dereito na Universidade de Santiago. A súa biografía é moi pouco coñecida. Realmente apenas hai estudos da súa figura, soamente un par de notas, nas notas biobibliográficas de Antonio Couceiro Freijomil, historiador eumés, a mediados do século XX, na Gran Enciclopedia Gallega, poucas investigacións a maiores sobre a súa obra El Derecho Foral de Galicia, que foi a súa publicación máis coñecida, que logo trato de explicar. Pero para este informe tamén o que fixen é reconstruir un pouco a súa vida. Anoto aí unha serie de datos sobre el, pero bueno, podería anotar moitos máis porque tamén pois indico que foi tenente fiscal en Cuenca, en Alcalá de Henares, pero ao mesmo tempo tamén, bueno, de 1881 a 1882 fora concelleiro na Coruña. No 84 sacou a praza de notario na Coruña, decano de 1898 ata que morreu, tamén do Colexio de Abogados durante 4 anos, do 98 a 1902, deputado en Cortes polo Partido Conservador de 1903 a 1905, 1914 e 1915, e, bueno, demais círculos que tamén mantivo vinculados ca política, primeiramente grazas á súa amizade con Enrique Fernández Alsina, que foi primeiro marqués de Loureda, vicepresidente do Congreso dos Deputados, e a partir de aí foise aproximando sobre todo a unha esfera máis conservadora na política, pero sempre, bueno, tratando de cultivar todo a súa interese por a súa investigación sobre o estado dos foros en Galicia nunha época precedente á Lei de Redención de Foros. 10 anos antes, no 1915, froito dun comité que se convocou polo Ministerio de Gracia e Xustiza, el presidiu ese comité e saiu como resultado das súas teorías esa obra que indico aquí, El Derecho Foral de Galicia.
Bueno, non vou facer agora fincapé, se logo tes unha pregunta sobre iso. Sinalo aquí, bueno, dúas imaxes, unha ao Colexio Notarial, porque, como digo, foi el o principal promotor en 1927 para que se construíse, e logo, póstumamente, en 1950, como homenaxe, o Colexio Notarial tamén encargou ao escultor Francisco Asorei que se labrase ese busto de mármore da súa figura, non? Que aínda sigue presidindo a escaleira do honor. Como dicía, unha das principais dificultades para este informe é a ausencia de documentación. Cheguei aos testamentos de tanto de Dolores como de José Pérez Porto, pero o problema é que expresamente sinalou que prohíbo el inventario y recuento judicial de mis bienes. Eso é unha grande problemática porque si houvese un inventario poderíamos coñecer ao millor pois as características de Villa Dolores ou dos mobles que podían ter ou remitir a outras escrituras que nos remontasen a adquisición do edificio, non? Pero, polo tanto, houbo que tirar por outras vías, a través do Arquivo Municipal de Ares, nos libros de actas, porque os proxectos non se conservan de construción, pois pudemos narrar a historia constructiva de 1903 a 1906. Como digo, 1903 é cando comeza a reconstruirse a casa, consérvase o portalón, que ademais indica a data. É especialmente significativo neste estudo decatarse nos motivos decorativos, porque realmente é a través deles como se pode chegar á conclusión de atribución dunha posible autoría. Neste sentido, no friso arriba, esta moldura con forma de media flor, realmente de morteiro, é un motivo que empregaba moito un mestre de construción coruñés que se chamaba José Escudero Monteagudo, que era fillo de Baltasar Escudero Carballás, que foi, así mesmo, o que tiña unha fábrica, que montou a fábrica de cementos de pedras artificiais, cemento Portland e figuración con morteiro na Coruña en 1900. 3 anos despois, pois eu estou convencidísimo de que foi el quen interviu en Cervás. Hai moitos paralelismos que podo contrastar con outras edificacións, que sinalarei agora algunhas, tamén co Parque do Pasatempo, co que tuve a ocasión de participar con Mario Crecente no plan director. E toda esa figuración de morteiro responde ás súas intervencións, sobre todo nesa primeira década do século XX. E como exemplo diso, traio a Casa Pita de Betanzos, non creo que a coñezades, porque, bueno, solamente se conserva a fachada dianteira e o que me interesa a min é a fachada que tiña traseira, cara ao que é a Rúa Nova, que está desaparecida, porque se destruiu no 1997. Pero no proxecto inicial desa obra, que está asinado e levantou os planos o propio José Escudero Monteagudo, aparece esa porta cos mesmos motivos decorativos desa moldura, desa media flor, e o mesmo sucede tamén ca denominada Casa do Arxentino en Mera, en Oleiros, e logo tamén con outros motivos de morteiro que decoran todo Villa Dolores. Por exemplo, no muro de cerramento, na balaustrada, hai unhas pinas decorativas que as fabricaba precisamente este Escudero, que tiña a súa fábrica e a mesma vez traballaba como mestre de construción. Podo documentar que a Casa de Arrigada de Cambre de 1909 foi proxectada e construída o muro de cerramento con esas pinas por él en 1909, as mesmas que tamén posúe Villa Dolores. E, ademais, hai moitas outras casas da zona de, sobre todo, Bergondo, desa zona, da outra parte da ría, hacia Betanzos, Coruña Betanzos, toda esa zona, que hai repítese moito este motivo decorativo. En Ares,
Na década de 1910 houbo varios estucadores e portugueses que contribuíron notoriamente a, bueno, a decoración das casas, das chamadas casas de indianos, non? Que están repletas, redes, ares, bueno, cabanas tamén, toda esta zona, Fene, pero non estaban aínda. Chegaron poucos anos despois de que se finalizase Villadolores. E esta empresa de escudero foi a que neses primeiros anos do século XX empezou a difundir estas pezas decorativas de morteiro. Pasamos, por favor. Outros elementos decorativos, nada, sinalo por riba, que puden documentar da procedencia fabril, porque eran pezas seriadas, pois son as cubrebaixantes dunha fábrica da Coruña de fundición de ferro que se chamaba La Moderna Industrial. Os balcóns tamén son da mesma fábrica. Esa fábrica estaba dirixida por un tal Manuel Wonenburger Cabezudo e o seu fillo, sucesor da mesma fábrica. Eu puden rescatar o seu catálogo e identificar o modelo que vendía, que se corresponde exactamente co do balcón de Villadolores. E logo os azulexos da parte de arriba do friso da casa de Villadolores tamén se corresponden con modelos seriados internacionais, realmente, que circularon internacionalmente. Desde fábricas inglesas de Milton, Hollins and Company, un catálogo de 1875, que son modelos exactamente iguais, e que se reproduciron, por exemplo, para os Boulton Bats de Liverpool, e que logo unha fábrica española tamén os adoptou e reproduciu para o depósito de augas de Puig del Moltí de Vent en Barcelona, no 17, xa moito despois, pois demostra un pouco esa afluencia de modelos internacionais, non, que tiveron que ser adoptados por unha fábrica local. Fábricas locais, pois nesta zona as que suministraban eran principalmente da Coruña ou de Ferrol, pero de azulexería solamente nesa época había da Coruña, e precisamente Baltasar Escudero tamén facía azulexos, polo tanto é moi probable que os fixese. Sinalaba antes a Casa do Arxentino, que tiña moitas similitudes nas molduras con Villadolores, e dá casualidade de que tamén posúe o mesmo modelo de azulexo decorativo na súa fachada. Como dicía, son un pouco as obras que se empezan a levar a cabo no ano 1903. No 1904, José Pérez Porto adquiriu ao Concello de Ares unha porción de terreo que dá á actual Praza da Igrexa, que antes era un campón realmente. E sobre esa porción foi onde construíu pois todo este cerre dianteiro co porche, o patio, o xardinciño alto e, polo tanto, intúo que tamén a galería. Unha galería que responde a modelos exclusivamente que se poden ver somente en Ferrol. Modelos que dibuixaban nos seus propios proxectos o mestre de obras Ribades Soto, Manuel Ribades Soto, Nicolás Pérez da Greda e incluso Rodolfo Ucha en épocas distintas, entre 1890 e 1920 aproximadamente. Un modelo que é o máis repetido por Ferrol, se ainda pasades por calquera rúa do centro de Ferrol podedes ver moitas semellantes, e que neste caso pois non podemos atribuir unha autoría a súa proxección, pero probablemente a un taller de carpintería local ferrolán desa época, non? Como decía, bueno, no 1906 é a última noticia en canto a obras, porque é cando consiga autorización para a exploración dun manancial que para abastecer auga no interior da casa, José Pérez Porto. A raíz desa obra, pois deberonse instalar as dúas fontes, a dos 4 nenos sobre o ganso, esta que está no patio dianteiro, e a do estanque da tartaruga. Traio aí unha imaxe dunha tartaruga, un modelo que está pensado para fundir en ferro. Un modelo francés, dunha fundición Valdosne francesa, que esta casa de escudero de cementos utilizaba moito para reproducir pezas
en vez de ferro, pois de cemento, non? E vemos que se adecúa ás mesmas dimensións e formas. Entonces, seguramente extraese a través do modelo de catálogo o modelo para reproducilo. E logo, pois, unha das notas máis salientables, quizá, que puiden, polo menos por agora, atopar é que se poden atribuir estas pinturas, que son lenzos cravados sobre os propios muros, dun decorador coruñés que se chamaba Gonzalo Abello. Estaba pois especializado na realización de escenografías para teatro, bueno, formárase na Escola de Artes e Oficios da Coruña, etc. E en 1909 hai unha reportaxe da Voz de Galicia no que precisamente indica toda a súa intervención na galería, non? Estos consérvanse na galería e solamente na parte máis ancha, na máis diáfana, na máis grande, non? Como vedes, bueno, o estado de conservación en xeral é bastante malo a nivel estrutural, pero, bueno, totalmente factible de conservar. E, bueno, a modo xa para rematar, traio unha selección de imaxes de algúns bens mobles que se conservan e de decoración do interior, un tapiz que reproduce un óleo sobre táboa dun artista italiano renacentista do século XVI que se chamaba Baldassare Paruzzi, que está original no Palazzo Pitti, a imaxe de arriba á esquerda que representa a Apolo e as musas. Logo, á dereita, outro tapiz que representa unha escena ideada por un ilustrador vienés chamado Max Munch, que reproduciu moito en cartas postais a inicios do século XX e que, curiosamente, nunha das postais indícase o nome desta imaxe que di que se chama O son da bella música. E logo, pois, bueno, a azulexería, non, do oratorio, que a imaxe da Sagrada Familia, unha das pezas de maior esmero técnico, sin dúbida, e máis rechamantes. Un dos espellos como os que reproducía un taller de carpintería e ebanistería da Coruña que resentaba un artesán chamado Luis Puig y Marcelli, que era especializado en realizar marcos dourados para espellos, en un estilo Luis Felipe de Orleans, francés, que estaba moi de moda a inicios do século XX e que este carpinteiro fabricaba moito. E logo tamén lampistería, hai moitas plafoniers, moitas lámparas que decoran, que aínda se conservan en Villadolores e que tamén teñen pois modelos franceses ou sin dúbida moi universal, non? Moi ostentoso e que definía que era unha casa no interior ben acomodada. Non sabemos ata que punto puido ter Dolores ou José Pérez Porto a súa nivel de participación para a elección da decoración interior, porque apenas hai non hai documentación sobre eso, pero claro, tamén hai que ter en conta que Dolores morreu en 1907, Villadolores finalizouse prácticamente en 1905 os interiores, e en 1906 Dolores xa estaba enferma, e, bueno, eso xa é unha incógnita. E outra das pezas máis destacadas pois é no cuarto de baño a azulexería de azulexos metálicos maleables que fabricaba tamén unha fábrica coruñesa chamada La Artística de Germán Suárez Pumariega, que están pensados para pegar precisamente solamente con pegamento e que eran moi económicos, moi rechamantes e, bueno, traio abaixo unha imaxe do modelo exacto de catálogo que se elixiu para Villadolores. Hai moitos outros azulexos que tamén son desta fábrica, dentro da casa e, bueno, moitos outros mobles, pero, bueno, é simplemente para facer así unha chega xeral do que aínda afortunadamente se conserva, que é moi valioso. E como conclusións, pois, iso, en canto á atribución da proxección de Villadolores, pois eu atreveríame a atribuíla a este José Escudero Monteagudo,
Non podemos coñecer como era o edificio precedente, antes da reforma de 1903, a documentación da historia constructiva, pois como dixen, entre 1903 e 1906, identificamos eses elementos decorativos e de mobiliario de grande valor histórico e artístico, as pezas de Baltasar Escudero, bueno, etcétera, todo o que comentei, e proporcionar por primeira vez, porque é totalmente necesario, unha biografía sobre José Pérez Porto, tamén sobre a súa familia, porque, lóxicamente, non foi unha figura calquera, nin todo o contrario. Estamos, pois, a casa de veraneo que utilizaron o que foi decano do Colexio Notarial da Coruña, promotor dese edificio, un dos principais defensores do Foro de Galicia, etcétera, non? Bueno, é un pouco a reflexión final neste momento aínda de ebullición, finalización, maquetación do informe que pronto lle entregarei a Mario e que espero que de cara a un futuro a corto ou medio prazo poida materializarse nunha longa vida para o edificio, non? Moitas grazas. Bueno, según me dicen, esto es una primicia, no lo habías contado en ningún sitio y la verdad me parece de ley que la primera vez que se cuente sea aquí y que sea a 50 al lado de la casa, que no nos enteremos indirectamente. Tengo que decir que me he enterado del origen de un ese espejo lo tenía mi madre y lo tengo yo ahora en mi casa y me acabo de enterar que el origen es de Puig y Puig y Marcel, o sea que tenía mi madre, debía de ser la moda burguesa de aquel momento y lo tenía. Así que, Rogelio, todas estas casas, todos estos espacios hay que llenarlos de actividades. A ver, para rematar tu discurso te faltaba solo el contenido. Esto es oficioso, pero yo creo que va a ser real. El contenido va a ser el centro de referencia de toda la jurisprudencia galega, que es nuestra primera ley, que se conoce gracias a la recopilación de este hombre. Es decir, claro, el derecho civil lo da la tierra, como da también el idioma, ¿no? Es decir, que nosotros tenemos un balado, nosotros tenemos un minifundio, nosotros tenemos serventías, y nosotros tenemos una familia muy particular también, que tiene sus propias leyes de herencia, y todo eso partió y va a ser el contenido de esa casa. Pero es más, va a tener más contenidos, porque resulta que Lete del Río, un gran catedrático de Derecho Civil y profesor de nuestro alcalde, se murió y su viuda le regaló el despacho y sus libros a Julio, que no le caben en su casa. Entonces, tiene pensado darles también ese destino, ¿no? Entonces ya sabemos cuál va a ser más o menos el contenido. Esto, ¿qué digo yo? Pues son cosas de oídas. A mí, como aresano, me parece muy bien, pero bueno, yo supongo que eso será deudor de una decisión de todo el cabildo, lo que sea, ¿no? Y bueno, ya para remate, después de escuchar cosas de tipo general, conceptual, sobre lo que es el arte, el diseño, que alcanzaron hasta ya términos filosóficos, porque yo vi por ahí determinismos, indeterminismos, y además el nivel de lo que es la estética, que va por un camino distinto a la filosofía, pero va en el mismo lugar ascendente y apegado. Así lo entendió el idealismo alemán, ¿no? Bueno, pues a mí me toca lo más sencillo, porque todo está dicho, ¿no? Lo que nosotros hacemos ahí, ¿cómo justificamos pues nuestra labor? Bueno, nosotros pues, somos un grupo que con carácter voluntario tenemos el nombre rimbombante de Asociación de Amigos de Santa Catalina, pero realmente somos una asociación más, no somos otra cosa. Y estamos ahí, pues, siendo, digamos, el que nos cede el lugar, el concello, que al mismo tiempo se lo concede el Ministerio de Defensa, que es curioso que un monasterio no depende de patrimonio o de la iglesia, sino de defensa. Pues claro,
últimamente fue un cuartel de artillería por su posición, ¿no? Y bueno, eso también nos priva de que podamos disfrutar del 1,5, no sé si ahora es el 2% del patrimonio nacional. ¿Por qué? Pues porque se necesita el pago de un 20% de cantidades muy importantes y entonces una institución solvente que se haga cargo de ello. Y los ayuntamientos cambian y pueden cambiar sus directrices, ¿no? Entonces, bueno, pues nuestro afán es llamar a las puertas de la Diputación, que hace muchas cosas, ya ayudas de tipo lúdico. Tenemos un teatro clásico que empezó con una sesión y ahora tenemos 3 sesiones de un teatro clásico cuyo director es un caballero de la Orden Civil de Alfonso X el Sabio, y su grupo de aficionados tiene el premio de Fuerza o Muguruza, no recuerdo, es un hombre que todavía vive, un talento de 40 y tantos años, que va camino de ser premio Nobel, porque es lo que le falta, ¿no? Por lo tanto, tenemos ahí, la verdad, una maravilla. Y además tenemos la suerte de que, como a Crescente le encanta el monasterio, a ellos le encanta, no sé qué tiene algo de magia, porque le encanta trabajar ahí. Ellos descalzos ahí sobre las pilastras del patio de la hospedería, y dando saltos en el aire, están muy a gusto. Aparte tenemos, bueno, actuaciones de coros, corales, rondallas, equipos de viento, todo lo que podemos aprovechar. Y aprovechando también que Crescente nos está rematando la cocina, como una de las últimas restauraciones, pues hemos también ideado, y ya tiene cuerpo, los miércoles culturales. Y los miércoles culturales se habla de pintura, se habla de historia y sobre todo cosas relacionadas con esto o con Ferrol. También de ahí partió, no solo porque el meollo está ahí, sino porque por ahí se encontró y luego la Diputación lo imprimió, partió lo que puede ser hoy por hoy la novela de la comarca, o de las comarcas, porque bueno, es hablar de Montefaro, hablar de Ferrol, hablar de Leuma, hablar de Ortegal, es hablar del mismo lugar, prácticamente. Y salvo que Chon Recalde se quiere dirigir, que también como novela ferrolana, y haya algún intento también de ocupar ese lugar, yo creo que en la Fala de la Bailadora es de lo más extenso y de lo más comprensivo territorialmente. También tenemos relación con la SAF. La SAF tiene un día de pintura, nos regala sus cuadros que van ayudando a nuestra quebrada economía, porque cobramos 12 euros al año, es decir, a menos de un café al mes. Y bueno, pues nuestras arcas, si tienen 1.000 euros hoy, tienen mucho, ¿no? Y bueno, pues todo esto lo usamos para defender, propagar, difundir y ampliar el conocimiento de todo lo que es comprensivo, desde su historia y su arquitectura y su evolución en 4 o 5 siglos, lo vamos complementando con una revista de tirada anual que es Claustro, ¿no? Entonces ahí podemos ahondar más en tal. Algún día se nos agotará, pero bueno, 4 siglos dan para mucho y a lo mejor tenemos otras ocurrencias. Y ya no quiero más dar la lata con esto, sino venir aquí únicamente como representante y porque fui invitado por estos señores de los que aprendí un montón de cosas. Nada más. Pues bueno, ya es tarde, son las 2. Muchas gracias, Rogelio, porque yo creo que la labor que se hace desde la Asociación de Amigos es muy importante. Yo también quiero contar que nosotros, bueno, desde la Fundación hemos intentado rehabilitar la huerta, que estaba también en semi-abandono. Yo también, como muchos aquí, la recuerdo de niña, estaba más o menos, estaba en pleno uso, tenía un gallinero, estaban las cochiqueras.
A mí me hubiese gustado rehabilitar las cochiqueras y haber rehabilitado la cuadra de los caballos, pero hubo un problema porque había que pedir unos permisos a patrimonio. Al final lo único que hemos podido hacer ha sido intervenir en la huerta y nos hemos encontrado con un problema que te lo planteo, ¿vale? Para cuando hagáis la reforma, y es que íbamos a plantar millo corvo en la zona de entre las cochiqueras y lo que es la cocina, que era donde estaban antes allí las patatas y tal, y nos hemos encontrado con que está llena de cascotes. O sea, ahí se hizo un vaciado de una obra en la huerta y entonces es imposible plantar, queríamos plantar la del millo corvo y plantar patatas, ¿no? Para este año. Hemos hecho, bueno, tengo que decir que esta rehabilitación la estamos haciendo porque la Fundación pidió una ayuda al Ministerio de Industria, al MITECO, y para la rehabilitación de huertos milenarios. Entonces, cuando vimos esa ayuda, desde el despacho dijimos, ostras, pues esta puede ser muy buena para Montefaro. Hablamos con el ayuntamiento, hicimos un convenio con ellos y entonces nos hemos encargado, hemos destinado 9.000 euros a la rehabilitación, que ha sido construir la valla y plantar unos árboles frutales que hemos plantado nuevos, y lo que queríamos era sobre todo, y hemos hecho unos bancales para algo de huerto, que Moncho nos ha pedido que tengamos ahí unos pimientillos y un poco de lechuga para él también, y lo que queríamos hacer era recuperar el millo corvo, que tiene la tradición del monasterio, pero no nos está siendo difícil por eso, porque hay cascotes, ¿vale? O sea que te lo pido para que ver si podéis meter una palilla, podemos meter una pala ahí cuando sean las obras, sacar los cascotes y que eso lo podamos recuperar para huerta, porque si no la recuperación de la huerta va a ser difícil porque el tractor no nos entraba. Y luego, bueno, pues no sé si con la recuperación de las cubiertas está también la recuperación de las cochiqueras, entiendo que no. Vale, pues tendremos que pedir otra ayuda para recuperar las cochiqueras y a ver si se recupera las cochiqueras y después algún patrimonio más que Kiko me contó del famoso hórreo, ¿no? Que está por ahí perdido, Kiko, que también sería bueno recuperar. Sí, perdón, me quedo por añadir una cosa que considero importante para aquellos que no lo saben. Y es que tenemos una serie de visitas guiadas todos los domingos del verano, de julio, agosto y septiembre. Todos los domingos. Nosotros no somos guías, sino que somos voluntarios culturales de una asociación que está centralizada en Madrid, que es la ETE, y somos gente ya jubilada, bueno, pues que se divierte, como es mi caso, con esto. Por lo tanto, pues no competimos con los guías profesionales, que a veces ya los paquetes de excursión los traen, ni tampoco incluso con los municipales, que hay un par de guías que están en la caseta de turismo del Parque Rosalía, pero bueno, cubrimos por lo menos ese terreno y es una de nuestras actividades de las que estamos más contentos porque cada vez viene mucha más gente. A veces tenemos que ser 2 o 3 para dividirlos en grupos de 40 y que puedan escuchar algo, ¿no? Nada más y mil perdones. Bueno, pues tenéis 2 preguntas, Kiko y Manolo. Qué bien, venga. Sí, no, brevemente, porque eu creo que tanto no caso do Mosteiro como no caso de Villadolores ven dá para 2 debates amplios e profundos, non? Que para min estarían centrados no seguinte: para que e como? Creo que Mario antes no tema do Mosteiro, porque lo sabe, bueno, eu estaba cando viñemos no 2007 ali, e tamén cando se fixo a petición do Concello de declaración de ben de interés cultural, o sea que efectivamente chove sobre mollado, non? Pero en todo caso creo que sí sería importante, eu valoro o voluntarismo e a capacidade que está tendo a Asociación de Amigos do Mosteiro de Montefaro, pero creo que cando se fala dun ben de interés cultural e con todo o esqueleto que plantexou Mario da realidade que ten o mosteiro, que algúns afortunadamente, digo, non sei afortunadamente ou desafortunadamente, porque afortunadamente sería se o conocéramos estuvera mellor. Pero os que tuvemos o privilexio de nacer aí ao lado, de vivir aí, eu incluso fui monaguillo ali arriba, o sea que viví en aquelo casi na parte máis divina, non?
Pero en calquera caso sí que é certo que estamos falando dun proxecto de restauración importantísimo que debería de levar emparellado saber a que queremos dedicar eso. É dicir, o que comentabas ti antes, turismo, outra actividade social, etcétera, etcétera. E eu creo que benvidos eses 2 millóns ou eses 3 millóns menos un, pero creo que hai que plantexar, creo que ser máis, temos que ser máis ambiciosos. Entón, se o que se está falando é de definir un plan de usos e un plan de utilización, é dicir, para que? Temos que saber que administracións vamos a ter ao lado. É dicir, eu vou a ser sincero, eu formei parte da corporación, creo que un concello en solitario é imposible que este tocando a campanilla petando ano por ano. Creo que así non se mantén un ben de interés cultural. Na batalla que estuvemos dando durante moitísimo tempo no Ministerio de Cultura, para que o Ministerio de Cultura, para que o Estado, que é o dono das instalacións, puxera diñeiro, e esta é a primeira vez que o fai desde o ano 2020, sendo o dono das instalacións, pois pasou moitísimo tempo e o Ministerio sempre decía, e eu o comparto, hai que instrumentar unha figura de xestión deso. É dicir, ou ben creamos unha fundación, ou ben creamos un patronato, é dicir, o que non é pensable é que o Concello teña un contrato de cesión que para min é leonino porque casi implica que nos fan, digo nos, como eu formo parte do Concello porque son ciudadano, pago os meus impostos, que nos fai responsables deso, e mañá aparece o Ministerio de Defensa e lle quere comprar eso, NH Hoteles ou tal, ello temos que entregar con todas as reparacións que fixemos. Por lo tanto, eu creo que isto dá lugar a un debate. É dicir, benvido sexa o voluntarismo, pero hai que aterrizar na realidade, non? Entón, eu creo que hai que, lamento que non este aquí ninguén do Concello, pero, bueno, por outra parte, a miña posición é sabido, e eu creo que a posición de todo o mundo, demos un chanzo, demos un paso máis e aclaremos para quen e como. Porque estamos falando, xa non falo de todas as baterías que están ali, porque claro, un concello que ten o seu 25% de territorio prácticamente afectado por defensa, agora menos porque xa nos regalaron as carreteras para que as amañemos, é dicir que todo isto dá lugar a un debate que é antiquísimo. Pero bueno, sí que creo que se debería de abrir ese debate para ben do futuro do mosteiro e con todas estas problemáticas concretas que plantexou antes Mario, que creo que son importantísimas, que nos podemos poñer nun horizonte que non o vamos a ver nunca. E eu, que credes que vos diga? Quería velo. Eu quería velo, claro. E despois, sobre o tema de Villadolores, eu creo que se empezou un camiño moi mal. Rogelio, por exemplo, se sabe máis que min. Bueno, polo menos ten idea de que é o que se vai a facer aí. É o único que sei é que o Concello comprou eso. Por certo, igual que comprou a Casa da Mercede de Chanteiro hai 10 anos e non se fixo absolutamente nada. Entón, ollo con esta tendencia a pensar que o importante é que as cousas sexan patrimonio público. Se non definimos antes que é o que queremos facer con elas, non? Entón, bueno, eu me agradaría moitísimo que o Concello viñera a explicar a cidadanía de Cervás e ao conxunto da cidadanía de Ares que somos os que vamos a pagar esa obra e o que se faga ou non se faga aí, non? Eu non lle nego o valor que ten. Eu tamén fui un privilexiado porque de pequeno, cando tiñamos a escola aquí, pois a veces íbamos a xogar, nos colábamos ali sin que se enterase ninguén. Entón, aquelo era como entrar nun paraíso, non? Vivín eso xa na súa época máis decadente, hai pouco tempo, cando se fixo a última obra. Entón, vou vos dar sobre o tema, me pareceu moi interesante os datos que das ti, pero que resulta que hai o curioso de todo isto é que eu cando empecé a indagar fun a internet e hai un proxecto que redactou un dos fillos, non aí, que, bueno, supoño que o coñecedos, bueno, non sei quen o redactou, pero que apunta, eu creo que cousas moi importantes sobre o contido de todo eso, sobre a ubicación, sobre, bueno, supoño que eu teño unha copia aquí, se o queredes levar e tal, que eu creo que é moi importante, porque seguramente vos vai axudar a non sei quenes eran os autores, non? Bueno, aquí pon José Ramón Menéndez de Luarca e Pau Soler. Foron os que... Bueno, e é unha cousa que me chamou a atención, tanta información que viñera dai, non? A parte de que eu xa sabía. Entón, creo que hai moito camiño por andar tamén nese proxecto de restauración, pero creo que as institucións deberan de andar con moito cuidado. Eu aquí xa falo como ciudadano que teño que pagar os meus impostos. E creo que se sería importante tamén para a parroquia de Cervás, e agora si xa falo
O que estaba comentando é unha opinión como ciudadano. O que vou a comentar agora é unha opinión como membro da directiva do centro, non? Claro, para unha parroquia como Cervás, xestionar, entre comillas, ou moverse nun triángulo centro, que isto ahora mismo é o corazón, non é porque eu estea aquí, senón porque foi sempre o corazón do movimento social e cultural e deportivo da parroquia, é este local. E este local se restaurou porque os veciños no ano 87 tomaron a iniciativa e porque o Concello se apoiou. Pero xa necesita, vedes como está, cal é a situación. Vamos a ter ese edificio aí tamén e temos o Mosteiro de Montefaro. Habería que pensar como con todo eso creamos un único, non sei, e é complicado, eu tamén o digo, pero hai que sentarse e pensar en non a mellor dar pasos en falso tamén. É a reflexión que quería facer aquí, aproveitando que estamos para eso, non? Eu acabo enseguidinha. Como falaste desde o Orrio, eu ando ben detrás dese Orrio. Como é moi pesado que ten moitas pedras nun correo e din con ele. Vamos a ver, ese Orrio ten moita historia. Ese Orrio foi de Cervás. Ese Orrio estuvo aí na torre, que é privado ahora. Ese Orrio era donde o cacique da comarca, que era Vilar, recaudaba todas o diezmo das terras, non? Ese Orrio o levaron nunha zorra, era un carro grande antigo, para Ares. E o puxeron detrás de Freud, máis ou menos, antes era abrir un espazo. Dese Orrio hai fotografías máis interesantes ainda que coas pedras numeradas. As pedras numeradas. E ese Orrio, cando fixeron esa urbanización aí, o levaron para unha finca de Vilar. Resulta que esa finca de Vilar a comprou un señor e lle donou ao Concello, porque non quería as pedras ali, vamos, que non lle iba a dar. E o Concello, eu non sabía que o collera o Concello, porque mo dixo o dono da terra, anduve buscando e está tirado, vamos a decir, está pousado, despeciado todo, en frente a iglesia, a capilla de Santeiro, a ermita de Santeiro, ali no que comprou tamén o Concello todo aquilo. Pero resulta que o Concello tamén comprou, e ben, eu non digo que comprara mal, nin ben, comprou un terreno en Montefaro, e o comprou a Porto, con a idea de facer un aparcamento ou algo así. E digo eu, non nos irán poñer o Orrio que era de Cervás alá na iglesia. Digo eu, porque aí, aproveitando ahora estas obras e todo eso, ou cando vayan facer o aparcamento, o sitio idóneo é aí en Montefaro. Eu o deixo aí. Pero se eu o expoño, ese queda en Santeiro ou non queda. Así que vos veredes. Hai gracias ou menos. E poñelo aí na horta de... O sea, que non está arrumbado nin tirado, está acomodado ali como se pode. Sí. Ajá, vale. Bueno, se nos hace tarde, pero yo creo que la idea, Manolo, de esta iniciativa que hemos tenido es precisamente lo que acabáis de decir, ¿no? Hay que pensar en todo en su conjunto. O sea, la península de Bezoucos, Cervás, Chanteiro, tiene un patrimonio que hay que abordarlo desde una manera total y no ir pensando en... Está muy bien que las administraciones públicas piensen en actuaciones concretas de intervención, porque tienen que hacerlo así, tienen que ir acto administrativo, pero creo que desde la sociedad civil debemos de ayudar, no solo pedir, sino ayudar a que este pensamiento global desde la ciudadanía nazca. Y esta es la idea de estar aquí, ¿no? Ahora vamos a ver esta tarde, no sé si es esta tarde o mañana, nos van a venir a hablar de las fundaciones comunitarias. Y yo la primera idea que tuve
con el tema de la casa de Pérez Ardá y la casa de Montefaro y el monasterio de Montefaro es, y estamos hablando del Horro y estamos hablando del patrimonio de las baterías, es ¿por qué no se puede constituir una fundación comunitaria? Que es una fundación de participación público-privada, donde puede participar la ciudadanía, donde pueden participar las distintas administraciones públicas competentes para la gestión y para el mantenimiento del patrimonio común. Y creo que aquí en Cervás tenemos un patrimonio común, histórico, material e inmaterial, muy potente, que se merece esa visión global y general, ¿no? Pero que necesitamos algún instrumento efectivamente para poder gestionarlo. Y por eso os invito a que vengáis a la sesión donde se habla de las fundaciones comunitarias, que es una figura jurídica nueva, novedosa, y que podría tener mucho interés para gestionar el patrimonio de esta población y de esta comarca. Y respecto de los usos, estoy totalmente de acuerdo. O sea, es importante rehabilitar, es el gran problema, aunque Monasterio no haya tenido el 2% cultural, que es, bueno, el 2% cultural es el 2% de todas las obras públicas españolas se tienen que destinar a rehabilitación de patrimonio de cercanía donde se hayan hecho esas obras, ¿no? Y el monasterio nunca ha disfrutado de ese 2% cultural, para bien y para mal, porque para bien significa que si hubiese disfrutado de él hace 15 años, a ver qué se habría hecho en el monasterio, porque se podría haber hecho pues, un hotel directamente, haber privatizado cualquier cosa. Y para bien es que lo hemos recuperado para el uso social, ¿no? Para el uso de la población. Pero sí que es verdad que hay que pensar en los usos, ¿no? Entonces también vamos aquí a organizar un taller y es cómo podemos pensar en qué uso se podría dar a Montefaro, qué uso se podría dar a la Casa de los Pérez Porto, que aunque está muy determinada o hay una primera idea de recuperar ese patrimonio que venía de José Pérez Porto de su trabajo en materia del derecho civil foral gallego, también se podría pensar cómo se puede integrar con las actividades del CIRS, o sea, que no sean actividades totalmente separadas, sino que le demos un relato conjunto a cómo queremos que sea la vida cultural de la comarca y de Cervás, ¿no? Y nada más, y por eso son estas sesiones, para empezar a pensar juntos. Una cosa importantísima, y son los accesos al monasterio. Eso tiene tupé. Y claro, tenemos el problema de esta tontería de los ayuntamientos en Galicia, claro, porque la divisoria entre Ares y Mugardos es una cosa quebrada, entra por aquí, sale por allá, hay un seselle de Mugardos y todas estas cosas. Entonces, el camino es de dos. Y Ares está arreglando los baches, pero a Mugardos nos ha costado a Celsa y a mí ir 5 veces y hasta yo entregarme. Yo si voy allí voy a tomar una bronca, porque me están tomando el pelo, ¿no? Entonces los accesos son fundamentales. Yo no creo que sea la persona para dialogar con el Ayuntamiento de Mugardos por razones obvias. Y yo bastante bronca tengo ya con el Ayuntamiento de Mugardos y con Reganosa como para abrir otra más. Pero sí, estoy totalmente de acuerdo que es. Pero yo te digo una cosa, a mí mi padre me decía que cuando se cedió los terrenos a Radio Televisión Española de la antena, porque eso era terreno militar, y se le cedieron los terrenos, la cesión se hizo con la obligación de que Radio Televisión Española mantuviese la carretera que va a Mugardos. Y yo no sé si eso se quedó por escrito o se borró, pero que ahí había una obligación de paso, de uso, o sea, que se les permitía el paso, pero con la obligación de mantener la carretera. Ya. Ya. Bueno, pues hay muchos retos y que hay que pensar en muchas cosas y vamos a seguir. Venga, muchas gracias.